Ola, son Iria Ribadomar e quería comentaros que as compañeiras de STH están a traballar para poder levar adiante a segunda edición do seu Festival Feminista de Arte Urbana de Las Fest, que comenzaron o ano pasado. A estas alturas creo que non hai que dar moitas explicacións sobre o que o patriarcado é para a situación das mulleres tanto na arte como noutros contextos, así que pois todos sabemos do beneficiosos que son este tipo de iniciativas. Non se pode deixar pasar ningunha oportunidade para poder utilizar a arte como unha ferramenta de transformación social, como unha arma de transformación social, se me apurades. Así que nun momento como este, no que tantas iniciativas precisan do apoio colectivo para poder salir adiante, si está na vosa man, botade dun ollo a campaña de mecenado en Goteo, se podedes aportar o vosso grao de area. No caso de non ser posible, pois se podedes pois colaborar coa difusión e a visibilidade desta iniciativa.